Por fin estou libre da escola. Papá debería estar aquí nun minuto. Oh, son as 15:00. Hora de recoller a Steffi na escola. Que día tan fermoso hoxe. Que pasou co meu coche? Oh, non! A roda do coche saiu voando. Teño que chamar a Steffi para dicirlle que non podo recollela. Onde está papá? Oh, o meu teléfono está a chamar. Hola, papá. Hola, Steffi. Desculpa, non podo recollerte despois da Oh escola. non, por qué? Teño un problema co meu coche. Sentímolo escoitar. Non te preocupes, irei a casa soa. Viaxa seguro. Vémonos alí. Hola. A roda do coche saiu voando. Unha estrada tan longa, pero case estou na casa. Por fin, estou na casa. Xa estou na casa. Espera. Estou soa na casa. Yai. O primeiro que farei é xogar a videoxogos. Sí. Espera un segundo. Cando chegues a casa despois da escola, primeiro fai os deberes, logo xoga. Sí, papá, farei os deberes primeiro. Hora de facer os meus deberes. Está ben, estou rematando os meus deberes primeiro. Un círculo. Un cadrado. E o último, un triángulo. Rematado. Hora de comer algo. Imos ver se hai alguén na casa. Imos chamar ao timbre. O timbre. Imos ver quen está aí. Abre a porta. É un extraño. Por favor, abre. Steffi, por favor, non abras a porta aos extraños. Non vou abrir a porta. Non están a abrir, así que podo abrila eu mesmo. A porta está pechada con chave. Son demasiado intelixentes. É hora de comer. Non saudable ou saudable. Déixame pensar. Non saudable, por suposto. Encántanme as patacas fritas. Cando volvas a casa despois da escola, come comida saudable. Papá ten razón. Teño que comer comida saudable. Que podo comer? Sandía, plátano, piña, amorodo, melón, laranxa, mazá, pitaya. Quero a mazá. Delicioso. Sí, a roda do coche está arranxada. Agora podo ir a casa. Imos ver como está Steffi. A porta está pechada con chave. Iso é bo. Imos entrar. Ei, Steffi, aquí estás. Por que tardaches tanto? Tiven un gran problema co meu coche. Non, espero que estea ben agora. Sí, estás xogando. Sí, Fixeches os teus deberes? sí, Comiches algo saudable. sí. Non abriste a porta aos extraños. Non abrín a porta aos extraños. Moi bo traballo, Steffi. Goza do teu xogo. Imos xogar xuntos, papá. Oh, con prazer. Hola, estamos discutindo con Iván para ver se Steffi pode ir ao supermercado soa. Eu creo que non. Vas perder. Ei,
Ti, irmán maior. Tes que confiar en min. Xa veremos. Os adultos deben confiar nos nenos pequenos. Iván, ti non te independizaches nun día. Que estamos facendo? Estou desexando gañar. Imos ver se Steffi pode coidar da lista da compra. Steffi, esta é a tenda a que vas. O artigo número 1 é amorodo. O artigo número 2 é leite. O artigo número 3 son ovos. O artigo número 4 é ketchup. O artigo número 5 é pasta de dentes. Está ben. Aquí tes o teu diñeiro e a túa lista. Aquí está o noso amigo, Kile. Estará filmándote no supermercado. Verémoste no teléfono en liña. Facemos un trato contigo, Iván. Se ela o fai en 15 minutos, esmagarei un ovo na túa cabeza. De acordo, pero se non o fai, esmagarei un ovo na túa cabeza. Está ben. Steffi, só tes 15 minutos. 3, 2, 1, vai, vai, vai. Así que imos ver. Teño que coller todos os artigos. Primeiro é o amorodo. Amorodos. Está buscando amorodos. Sí, buscando amorodo. Atopou. Iso non serve de nada. Imos buscar leite agora. Está buscando leite. A miña rapaza. Vaites, isto é moito leite. Sí, moito leite, Steffi. Fixo de novo. Quédame 3 por coller. Imos, Steffi. Vou avanzando, xa ves. Non o vai conseguir. Para ovos agora. Está ben, imos a polos ovos. Está indo a polos ovos. Esnaquizareille un ovo na cabeza. Podes atopar os ovos? Non pode atopar ovos. Imos. Steffi, ti podes facelo. Que é iso? Ovos? Oh, non. Iván, estás a piques de perder. Finalmente atopo ovos. É increíble. Mira, Iván está usando a lista. Agora busca ketchup. Onde podería estar o ketchup? Xa atopou o terceiro artigo. Quedan 2. Oh, ketchup. Xa o atopou. Sí, atopou o ketchup. O ketchup é o meu favorito. Ajá, eu tamén. Non entendo que é isto. Ah, é pasta de dentes. Pasta de dentes, Steffi. Entendeu o que era? Imos buscala. Apura, Steffi, o tempo está a piques de rematar. O tempo estáse a esgotar. Non me queda moito tempo. Imos apurarnos. Vai. Steffi. Quizáis compremos algo de chocolate, Sí, gústame o branco. pero non está na lista. Pero non collas o chocolate. Non hai pasta de dentes. Non aquí. Non pode atopar a pasta de dentes. Non pode atopar a pasta de dentes. Estou moi nerviosa. Aquí está a miña vitoria.
Non. Non atopo o dentífrico. Onde está o dentífrico? Ben, Non está aquí. Oh, dentífrico. É dentífrico. está demasiado alto. Ela é demasiado baixa para coller o dentífrico. Pide axuda, Steffi. Debería pedir axuda. Kile, axúdame. Oh, vale. Calqueres. Este, Ei, Kile, axudalle. verdade? Sí. Grazas, Kile. A lista está feita. Quero algunhas lambetadas. Imos ver. Cres que teu pai estará contento de que merques algo fora da lista? Pois non o sei. Lambetadas. Ah, pode coller doces, pero só un. Sí. Que lambetada queres? Estou buscando. Os doces non están na lista. Non están na lista. Lambetadas. Onde están as lambetadas? Imos alí. Imos alí. Sí, hoxe non consigo decidirme. Vou escoller este. Non estou segura de que ela teña suficiente diñeiro para isto. Sí. Para os doces. Quero algunhas lambetadas máis. Máis lambetadas. Máis lambetadas. De ningunha maneira. Quero probalo agora. Que é iso? Palomitas. Psst. Deberíamos irnos, deberíamos correr. Non vos vaiades. Limpade este desastre. Rapaces, debedes limpar o desastre que fixestes. Por suposto. Moi pouco tempo, así que apurade. Imos, Steffi, ser rápida. Vas para a caixa. O tempo rematou. Steffi, apúrate. Conseguíchelo. Yupi. Non podo crer que o conseguise. Veremos. Yupi, conseguino. Ben feito, Steffi. Sabía que terías éxito. Estou moi orgullosa de ti. Ben feito, irmanciña. Pero temos unha cousa máis que facer. Un, dous, tres. Desculpa, Steffi. Tiña que confiar en ti. Oh, sí. Steffi, onde estás? Steffi, onde estás? Onde está Steffi? Está moi atrasada. Acordamos que estaría aquí ás 9:00. Ai non, quedei dormida. Agora debería estar con Alex e Dasha. Imos, Alex. Ai, esquecín pechar a porta. Será máis rápido se uso o ascensor. Steffi, Dasha, Alex, cheguei tarde, desculpade. Dasha e Alex xa marcharon. É tan divertido, é tan divertido. Dasha, Alex, sinto chegar tarde, podo unirme a vos. Está ben. Steffi, séntete libre. É hora de xantar, rapaces, imos. Agora, non teño a oportunidade de xogar. Pero non chegues tarde a próxima vez, Steffi. Fonte de chocolate.
Rapaces, agora podedes escoller e coller a vosa comida. Vémonos aquí en 10 minutos. Ni sequera sei o que quero. Xa rematei. Non podo esperar máis. Teño moita fame. Ai, teño que apurarme. Seguro que todos me están esperando. Ups, xa rematastes. Cheguei tarde outra vez. Sí, prepárate para ir xogar. Esperarás por min aquí? Séntome tan triste de que Dasha e Alex estean no parque sen min. Oxalá puidese estar ali con eles. Legoland Water Park. Os tobogáns e atraccións máis incribles. Neste parque acuático único, enfróntate ao Joker Swacker ou deslízate polas numerosas atraccións. Steffi, imos xogar. Ei, estou aquí mirando. A xogar a que? Unha busca do tesouro. Podes axudarnos a atopar o tesouro? Acabarei de mirar e logo axudareivos. Só agardade un minuto. Benvidos a Legoland Dubai Theme Park, onde a imaginación cobra vida. Descubre un mundo de aventura con paseos increíbles, atraccións e espectáculos en vivo. Hai algo para todos en Legoland Dubai Theme Park. Dasha, creo que o tesouro está ali. Yugi. Ai non, prometinlle a Dasha e a Alex que lles axudaría. Desculpade, rapaces, cheguei tarde. Xa completastes a misión. Sí, mira, mola moitísimo. Podo xogar cos teus legos, por favor? Non, desculpa. Steffi, pero non chegues tarde a próxima vez. Dasha, Steffi, Alex, é hora de tomar xeado comigo. Xeado. Xeado. Vou. Ai non, perdí no xogo. Ai non, xeado, xa vou. Onde está o meu xeado? Chegas tarde, Steffi, o teu xeado xa se derreteu. Ai non, sempre chego tarde. Que debería facer? Papá, papá. Teño unha idea. Espera un momento, espera un momento. Que pasa? Teño un agasallo para ti, Steffi. Vaites, é un reloxo. Gústache? Sí, grazas, papá. Prométoche que de agora en diante non chegarei tarde de novo. Yu. Onde estás, Steffi? Nin idea. Steffi, chegas tarde de novo. Perdón, rapaces, definitivamente é a última vez. Hola, Steffi. Hola. ¿Ah? Gustaríame presentarche esta lista de tarefas. ¿Ah? Steffi, o teu plan para hoxe é ir á escola, ordenar os teus xoguetes, lavar os pratos e ir ao dentista. ¿Qué? ¿Todo isto para min? Sí, boa sorte. Pero non quero ir á escola, lavar os pratos, limpar os meus xoguetes e ir ao dentista. Sí, é unha gran idea. Está ben, rapaces, escoitade. Número 1. Necesitas lavar os pratos.
Ah, está ben, seguro. Número 2, tes unha revisión dental. Oh, está ben. Número 3, tes que ordenar os teus xoguetes. Oh, ningún problema. Número 4, tes que ir á escola. Está ben, ningún problema. E vou xogar. Vémonos logo, rapaces. Adeus. Agora tócalle xogar. A vida é boa. Hola, Steffi. Hola, Eva. Ah, por certo, Steffi, sabías que temos a proba anual hoxe? Proba? Oh, non. Oh, sí, unha proba realmente difícil. A túa proba comeza agora mesmo. Oh, esa é fácil. Idea. Que é isto? Steffi, non se che permite copiar na proba. Vou levar isto. Incorrecto. Incorrecto. Steffi, isto é un suspenso. Deberías estudar mellor a próxima vez. Aquí tes, Steffi. Suspenso? En serio? Sí. Non poderías obter unha mellor nota na proba. Se queres que algo saia mellor, faino ti mesmo. Oh, así é como me falas agora. Está ben. Sí, veña, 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 veña. Ei, que estás facendo ali? Estou recollendo aquí, non ves, Steffi? Para agora mesmo, estes son os meus xoguetes. Está ben, entón limpa ti mesma, Steffi. Uf, son moitos pratos. Está ben, imos facelo. Vaya! Oh, non, eu non estaba aquí. Corre, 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 corre. Dentista. Seguinte paciente. Cepillar os dentes é moi importante para previr as caries. Deberías coidar ben os teus dentes e enxivas, Steffi. Agora, imos ver os teus dentes, Steffi. Abre ben e amplo. Non teñas medo, veña. Hola, non corras, Steffi. Ten cuidado. Oh, perdón, papá. Que pasou? Papá está vindo. Ese é un bo lugar para agocharse. Steffi, a cociña está desordenada. Porque están todos os pratos no chan. Sinto, papá. Limparei todo, prométollo. Está ben, Steffi, créote. Sen tempo fora esta vez.
Steffi, wait a minute! Rapaces, non sodes capaces de facer nada ben. En cada proba que vos puxen, suspendéstedes. Steffi, quero preguntarche algo. Papá, estás ben? Papá, escoitasme? Papá, escoitasme? Oh, vaya, teño que arranxar isto e rematar a miña lista de tarefas eu soa. Ben feito, Steffi. Ah, Abre a boca. Todo parece estupendo. Os teus dentes están ben. Só lembra cepillar os dentes 2 veces ao día. Claro, grazas, doutor. Steffi, por un momento pareceume ver 5 copias túas. 5 copias de min? Tes unha gran imaginación, papá. Papá, mira, rematei todas as miñas tarefas. Ben feito, Steffi. A responsabilidade e o esforzo sempre gañan a preguiza e aos trucos. ¿Qué? ¿Qué está a pasar aquí? María, tes que axudar a Alex. É o teu irmán pequeno. Ops, está ben. Papá. Limparei. Bo feito. Alimentar a Alex está feito. Boa, María. Aquí está. Lista de cousas para ser unha boa irmá. UFO. ¿Qué? María. María, tes que mostrar a Alex como colorear. Está ben, papá, pero primeiro lavemos as mans. Todo limpo. Alex, tes que facelo así. Está ben, vou intentar. Moi ben, Alex. Uau, que ben o fixeches, Alex. Moi ben feito, María. É hora de xogar un pouco de deporte. Let's go! 3, 4,
Yubi. Son a mellor de todas. Ei, María, Imagina, marquei 4 goles e son a mellor. pero os deportes deben ser divertidos, sen gañar nin perder. Está ben, papá. Ei, Alex, ven aquí, imos xogar xuntos. Así está moito mellor. Guau, Iván, que chulo. Imos xogar xuntos, rapaces, tamén vos podo ensinar. Sí, Sí. Let's go! Bo traballo, rapaces. É hora de estudar. imos aprender que obxectos afunden ou flotan. Sí. Imos aló. Creo que estes van flotar. María, non sei, podes axudarme? Non, agora estou ocupada. Gau. Creo que isto vai a fundir. Creo que flotará. Creo que vai a fundirse. Flota. Que faz, María? Que pasa? Estou facendo o meu experimento de ciencias. Pero María, tes que axudar a Alex. Isto é o que fan as boas irmás. Está ben, papá. Veña, Alex, axudareite. Afunde ou flota? Flotou. Está a flotar. Xa. Flota. Así é. Flota. Afunde. Bravo. Gracias, María. De nada. Bo traballo, rapaces. É hora da sexta. Gracias, María. Es unha irmá moi boa. De nada, Alex. E ti es o mellor irmán. Ser unha boa irmá é difícil, pero divertido.